Mar ten 49 anos e nai solteira dunha nena de 3. A súa nai axúdalle no coidado da pequena en todo o que pode, pero está limitada á hora de levala ou recollela da escola debido a varios problemas de saúde, xa que padece artrose, entre outros. Esa situación levouna a buscar fórmulas para poder compatibilizar as responsabilidades familiares coa súa vida laboral. Mar levaba dende hai 5 anos traballando como administrativa nunha empresa da Coruña, e todo ia con normalidade, pero a cousa cambia cando solicita adaptar a súa xornada para poder levar e ir buscar a nena á escola. Ao pedirlle á empresa poder modificar o horario, especialmente nos meses de verán, e propoñelo teletraballo, a empresa denégalle a solicitude alegando motivos organizativos, defendendo que o seu posto requiría presenza física, xa que a plantilla era moi reducida e que ese cambio afectaría ao funcionamento da compañía. O conflito mantívose no tempo ata que en marzo deste ano chegou o momento máis duro para Mar. Descobre un ingreso na súa conta bancaria que correspondía ao seu finiquito. Pouco despois, recibe a carta de despedimento. A empresa argumenta que a decisión responde á externalización do servizo de contabilidade e a unha reorganización interna para reducir custos. Para Mar a cousa está clara. Considera que terminaron botando a do seu posto de traballo por solicitar medidas para poder conciliar a súa maternidade. Agora será a xustiza quen determine se o seu despedimento estaba xustificado ou se pola contra se vulneraron os seus dereitos. Claro, este é un tema moi interesante que hoxe ademais queríamos tratar porque ca chegada do verán, esas vacacións escolares eternas, pois seguro que moitos de vostedes na casa se ven esta disyuntiva de ter que pedir ás empresas estas medidas de conciliación. Que nos poden aceptar ou denegar esas empresas? Pois se unha persoa traballadora solicita unha adaptación da xornada, que se chama, por exemplo, cambiar horarios ou quendas para conciliar, a empresa está obrigada a estudar a petición e negociar, aínda que pode rexeitala se acredita razóns organizativas ou razóns produtivas. Distinto é o caso da reducción de xornada por coidado de fillos menores ou por coidado de familiares dependentes. Trátase dun dereito recoñecido pola lei e a empresa non pode negalo, aínda que poden xurdir discrepancias sobre a concreción horaria e hai que chegar a un acordo. Ademais, existen as excedencias por coidado, pero nestes casos suspéndense temporalmente o contrato, non se traballa, pero tampouco se cobra o salario. En resumo, reducir xornada é un dereito, pero adaptar horarios adoita, pois, requerir negociación. Imos afondar nesa historia de Mar. Cunha filla de 3 anos e a súa nai enferma ao seu cargo, pediu un horario para conciliar, pero que pasou, Alba? Pois, Bernardo, o caso de Mar, esta muller da Coruña cunha cativa de 3 aniños e o coidado ao seu cargo da súa nai maliña, é un caso curioso porque a empresa non é que non negociase esa petición nin que lla denegase, é que directamente prescindeu do seu servizo. E Mar, contanos ti, que era exactamente o que pedías? Unha adaptación? Si, o que pedía, xa tiña unha reducción de xornada e esa reducción de xornada adaptala aos períodos non lectivos da miña filla, principalmente no verán en Navidades. O demais xa o quería, pois, como son carnavales ou Semana Santa, sucumbilo cas miñas vacacións. Compatibilizar o teu traballo coa crianza da túa cativa, que ti ademais tes unha situación complexa porque é familia monomarental, querías, por exemplo, poder ir a buscar ao colexio. Son familia sándwich, e cubro por arriba e teño que atender os meus ancestros, os meus pais, e teño que atender tamén unha criatura. Son filla única, non teño máis soporte. Como te enteraches ti? Porque isto tamén hai que destacalo. De que te votaban, como foi? Entereime pola conta bancaria. Abro a conta bancaria e digo, espera, a ver se me tocou a lotería. E cachis, era un despido. O sea, tiñas o diñeiro do finiquito xa ingresado. O diñeiro de finiquito sin unha comunicación. Bueno, sí, despois entereime con un tal Legalpi ou algo así, que era un método que usan judicialmente para trasladarcho. Pero ese mesmo día tuve conversas, como fago habitualmente, a través de conta do email que a empresa me pasaba as nóminas que eu lle pedía a través da Inspección de Traballo.
Mar, ti ademais no teu caso traballabas de administrativa nunha empresa na que xa levabas 5 anos, poderías adaptarte, porque, por exemplo, este habitáculo no que estamos, valeríache para teletraballar, por exemplo? Sí, este é un local comercial que teño e que pode perfectamente teletraballar aquí, non teño ningún problema. Podo teletraballar aquí ou se me pos un portátil conectado como temos, como xa o temos, porque temos esa domótica na empresa con un teléfono, me podo manexar perfectamente, sempre que teña wifi, obviamente. Xa para rematar, Mar, a túa é unha loita por compatibilizar a maternidade co traballo. A miña loita é representar as mulleres que están no meu caso, non as que están por vir e as que xa teñen este caso e as que xa foron. E non é cuestión de cartos, é cuestión de dereitos. Obviamente necesitamos cartos, pero eu penso que ten que primar os intereses dun menor, que hai que cuidar e que tamén hai que educar as empresas. Pois moitísimas grazas, Mar, por atendernos. Aí queda a súa mensaxe de loita para poder compatibilizar traballo e familia. Grazas, Alba. Bueno, pois o noso abogado, o noso querido Sos Antón, estudiouse a fondo o caso de Mar. Que tal, Sos Antón? Moi bons días, compañeiro. Bueno, que lle podemos dicir a Mar, Sos Antón? Que dereitos ten ela agora mesmo? Identifícome totalmente con ela, como fillo único tamén, que son, non? Pero eu penso que é un claro caso de un despido nulo de pleno dereito, é dicir, ten que ser readmitida, porque xa no Estatuto dos Traballadores figuraba, non, todo que os coidados e compaxinar, non, a conciliación, pero no 2023 hai un Real Decreto que é importantísimo, non? E a Lei de Familia na que pois hasta os 12 anos, non hasta os 3 solo, nin hasta os 8, sino hasta os 12 anos, sí que hai que compatibilizar para que poida conciliar. Unha empresa solo pode despedir nun caso como este e non atender a esa conciliación en canto aos horarios si hai un despido disciplinario ou un despido obxectivo económico, pero ten que ser disciplinario con eso conleva e o económico, non, que con unha causa obxectiva de que a empresa pois quiebra ou está mal, non, económicamente, pero depois do resto non pode facelo. É máis, en este caso Mar podería pedir incluso, aparte de readmisión, non, polo despido nulo, podería pedir en certo modo unha indemnización polos danos psicolóxicos que se lle causa. E tamén a empresa, se a Inspección de Traballo así o considera, podería incurrir nunha sanción administrativa que suele ir dos 6.000 euros aos 100 e pico mil. Entón, a Mar e a todas as mulleres que poidan estar nesta situación, que nos estén escoitando, Xos Antón, como lle recomendas proceder? Pois que ten que denuncialo e ir á magistratura, é dicir, primeiro irán ao SMAC, non, para como sucede no dereito laboral, pero denuncialo porque ten todo o dereito, é dicir, hai incluso pode pedir unha exención e ten que aceptarse esa exención durante o tempo que lle corresponda. Eso sí, se pides unha conciliación e reduces o horario, tamén reduces o salario. E despois hai unha cousa neste caso que ten Mar ao seu favor, é dicir, non é o mesmo unha conciliación, imagínate, no sector hosteleiro, donde tes unha permanencia nun momento determinado e que pode ser máis complicado, como unha conciliación, neste caso, nun sector administrativo, donde perfectamente moitísimo traballo sí que o pode desenvolver de forma teletraballando. Pois, Xos Antón, moitísimas grazas por atendernos hoxe non dende plató, senón dende o teu despacho traballando. Un biquiño, compañeiro. Un bico a todos e bo día. Bo día, Xos Antón.